Iniciativas como esta de Boiro fomentan a reciclaxe entre a veciñanza. Cada galego produce ao ano 417 kilos de lixo, pero reciclamos realmente todos eses residuos? Un galego xera de media 1,14 kilos de lixo por día, o que equivale a 417 ao ano, aínda que pareza moito, sitúa a Galicia como a cuarta comunidade que menos residuos produce. Sendo un dato baixo con respecto ao conxunto nacional, o certo é que a reciclaxe é unha tarefa pendente. Segundo datos do INE, das 1,12 toneladas de lixo procesadas no 2012, só 129.817 foron recollidas de xeito separado, o que supón unha proporción do 16,9%. Moitos galegos afirman estar concienciados coa reciclaxe e o cambio climático, polo que levan a cabo accións como a separado de residuos. Os principais motivos, a ecoloxía e o mantemento do medio ambiente. Orgánico e despois solo o vidrio e máis o cartón. Un pouquiño solo. O que facemos, intentamos levar, eso sí, polo menos o vidrio máis o cartón, sí, e despois o resto pois un pouquiño aparte. Sí, xa fai anos que estamos concienciados do cambio climático. Eu recollo, por exemplo, o leite, os cartóns de leite, pos abros por arriba, vacíos, e vounos acumulando despois tiros onde está o reciclaxe para cartón. E que as botellas que poucas uso de cristal, pois o mismo, que está ali ao lado, é eso. Por ecoloxía, porque é bo para o medio ambiente, mas para todo o mundo, eso para min é moi importante. Unha das principais preocupacións de quen leva a cabo este reciclaxe é a xestión posterior dos residuos. Moitos creen que este separado non se leva a cabo nas plantas de procesado, polo que a labor feita nos fogares sería en balde. Tamén hai quen non ve isto como unha preocupación, confiando así en quen xestiona o lixo. Sí, ao final sempre o pensas, al montón que fan con todo o que tiramos, non? Sí, é verdad. É a donde vai. Eu non me preocupa, eu penso que se pon aí reciclaje para cartón, pois mira, mellor vai para aí o reciclaje para cartón que non que vai para onde vai a materia orgánica, ou para onde vai o outro, para onde vai o outro cartón. O que deberían é de fijarse un pouco, porque últimamente están un montón de contenedores rotos. Non, eu non teño medo, non, eu penso que, a ver, hai que ser conscientes do que facemos, pero entre todos, os que recollen, os que reciclamos, os que preparamos, iso é o normal que fagan eso, non? Outro dos reclamos dos ecoloxistas son as sancións ás grandes empresas que incumpran a normativa en canto ao vertido de residuos e a contaminación. Exixen correctivos máis duros ás compañías que non sigan o regulamento, acusando as algúns de seren as culpables de gran parte da contaminación medioambiental. Sí, sempre hai que facelo. Vai nos beneficiar a todos. Non só o graniño da nena que faz na casa, non, ao final isto é de todos e hai que poñer da nosa parte, sí, totalmente. Home, eu non sei o que contaminan, pero en caso de que contaminaran, para eso hai medios hoxe en día que non se escapa. Quero dicir eu que se ti botas un residuo ao río, está Seprona, están os da Xunta, en calquer momento. Unha que estás facendo mal por ti, non por solamente porque veña Seprona ou porque veñan as autoridades. Por iso non se fai, botar... Eu penso que sí, porque se nós facemos por un lado e eles desfan polo outro, que estamos gañando nada. Pois iso é máis as grandes multinacionais, despois por todo o mundo, por Europa, despois se facemos aquí ben, os outros fan mal, etcétera, etcétera.